A base do meu galego é o idioma falado que escoitei ao meu pai na casa e que oín na aldea, onde vivín rodeado dun ambiente absolutamente galego, onde ninguén falaba castelán. Inicialmente eu asociaba escribir a facelo en castelán. Non tiña práctica ningunha de facelo en galego e non podía imaxinar, na época de estudante de bacharelato, que o galego fose unha lingua para escribir algo máis que poesía. Para iso sí, porque eu coñecía a Rosalía de Castro, a Curros Enríquez, meu avó recitábao de memoria. Sendo rapaz, escribín poemas en galego. Roula, muiño triste, roula as lembranzas de antano, as tardes nos eidos cas vacas, enredando ca navalla nun pau de carballo. Ai tardes, tardiñas acesas, xa soio me quedan os cádavos. Descubrilo como lingua literaria demorouse ata chegar a Santiago, onde comecei a escribir contos en galego. Síntome escritor dunha lingua minorizada e responsable por isto. Doutra maneira, escribiría en castelán, tanto no plan da creación literaria como no xornalismo. Podería ir a Madrid e dedicarme á literatura exclusivamente. Para min era clarísimo que pertenzo a unha lingua non normalizada e esa conciencia é a que me inclina a limitarme e perder oportunidades. No obstante, creo que o feito de tomar esas decisións non exime de sentirme escritor no pleno senso da palabra. Escribir nunha lingua non normalizada non pode ser tampouco unha cortada ao revés. Abro o periódico e leo a noticia de que un grupo de pais veñen de denunciar a un profesor que lle daba clases en galego aos seus fillos. Pola noite, un amigo fálame das dificultades con que se enfronta un texto de bacharelato escrito en galego. Un colega do instituto cóntame que hai alumnos que se negan a recibir en galego as explicacións da materia que el imparte, aínda aceptando que haxa unha manipulación política do tema e en algún caso concreto hai indicios racionais para pensar que sí, o certo é que nos enfrontamos a unha situación nova que demanda de cantos estamos empeñados na salvación e normalización da nosa lingua, intelixencia, imaxinación e sensatez. Temos que admitir, aínda que nos custe, que quedan moitas persoas no país que son reticentes e incluso hostís ao emprego da lingua galega no ensino. A maioría por prexuizos nacidos da ignorancia opóñense casi sempre dun xeito pasivo, pero nalgúns casos tamén cunha furia que sorprende, a calquera intento de solución do problema. Non será necesario insistir nos argumentos tantas veces repetidos para explicar este comportamento. Non ha de estar de máis, en cambio, expoñer aquí outro tipo de razóns menos coñecidas que contribúen igualmente á consolidación dos citados prexuizos. Antes de seguir adiante, quero facer unha confesión persoal que penso pode axudar a entender sen desvirtuar o meu pensamento. Son do parecer de que a recuperación do galego carece de sentido se non nos fixamos como meta a longo prazo o unilingüismo sociolóxico de Galicia e o bilingüismo persoal e práctico de todos os galegos, que todos volvamos ao galego como a nosa primeira lingua e que ao mesmo tempo teñamos a obriga legal de saber o castelán. Consecuente con esa idea, hai anos, desde antes de que chegara a democracia, que dou os meus cursos de bacharelato en galego. Para afrontar un problema tan delicado e complexo como este, non abonda coa simple boa fe e, dende logo, sobran a ignorancia, a demagoxia e o voluntarismo. Requírese un debate aberto, estudios serios e a colaboración das autoridades competentes. É responsabilidade destas últimas, sobre todo, que a nosa esperanza que agora se abre para a cultura galega non se frustre unha vez máis. En todo caso, empregar como argumento a demencia e a barbarie duns poucos para conxelar a solución sería unha irresponsabilidade histórica de consecuencias incalculables. A manipulación dos prexuicios e a orquestración solapada de campañas en contra do profesorado deben evitarse, pois non farían senón dar a razón aos demagogos que para sobrevivir necesitan demostrar que soamente con eles se está na razón. Vou ler unhas verbas de don Eduardo Pondal. Nobre e armoniosa fala de Breogán, fala boa de fortes e grandes sen rival. Ti do Celta aos ouvidos sempre soando estás, como soan os pinos na costa de Froxán. Ti nos eidos da Celtia e co tempo serás un lábaro sagrado. Que ao triunfo guiará. Fala nobre, armoniosa, fala de Breogán. Ti, sinal do misterioso do teus fillos serás, que polo mundo dispersos e sen abrigo van, e aqueles que foran nunha pasada edad defensores dos eidos contra o duro román, que aínda cobizan da terra a libertad, nun pobo nobre e forte, valente, axuntarás. Oh fala armoniosa, fala de Breogán. Serás épica túa e forte sin rival, que chamarás aos fillos aló do Miño están, os fillos do Luso, apartados irmáns de nós por un destino envexoso e fatal. Cos robustos acentos grandes os chamarás. Verbo do gran Camões, fala de Breogán.